Dende o BNG denuncian que os traxectos ferroviarios en Galicia non teñen os prezos nin as frecuencias que debería ter unha rede de proximidade. A candidata pola provincia de Pontevedra ao Congreso comprometeuse a levar unha demanda ao Goberno para reclamar un ferrocarril que conecte todo o eixo atlántico e o centro da comunidade. Para demandar a necesidade urxente dun ferrocarril de proximidade, un ferrocarril galego que teña as frecuencias e cos prezos que realmente fagan que sexa un ferrocarril de proximidade. Polo tanto, pensamos que Galiza precisa con urxencia un transporte ferroviario de proximidade que conecte todo o eixo atlántico e tamén para o interior do país. Eso será unha das nosas prioridades a partir do 28 de abril, cando BNG teña representación no Congreso dos Deputados e Galiza conte cunha voz que defenda os seus intereses. Carme da Silva prioriza a rede de proximidade sobre a do AVE porque é máis importante para os traballadores e os estudiantes galegos e para a poboación do interior. O sea, é que unha cousa é o AVE, un tren de alta velocidade para grandes distancias, pero para vertebrar o territorio é moito máis necesario, moitísimo máis importante, un ferrocarril de proximidade que conecte as vilas e que conecte as cidades. De nada nos sirve chegar moi rápido a Madrid, nun tren de alta velocidade, se despois, unha vez que nos movemos polo interior do país, non temos un ferrocarril que sirva para cubrir as necesidades de transporte de traballadores e traballadoras, de estudantes, e que é o que realmente define un sistema de transporte interior para Galiza. Pola súa parte, a portavoz do BNG en Vilagarcía resaltou a importancia destas problemáticas nunha vila con moita afluenza de pasaxeiros. Aquí en Vilagarcía, son reiteradas tamén estas demandas, son moitas as persoas que a día de xeito diario collen aquí, como ben vedes, un tren para desplazarse aos distintos lugares, pero tristemente non son todas as que terían a posibilidade de facelo, precisamente por estas eivas. Dende o BNG propoñen aproveitar a liña ferroviaria vella para aumentar as frecuencias e chegar a todas as vilas que quedaron fora das novas vías.